caemos niso, non? Moitas veces xa temos de todo, non fai falta nada, pero si o mellor podemos mercar unha peza especial. A tecedura é un dos oficios máis recoñecidos da tradición galega e nos estamos con Miriam Fernández, que é a cuarta dunha xeración de tecelás, e coa súa nai, Lourdes Otero, que lle transmitiu a paixón, porque nos estamos falando aquí de o que facedes vos son pezas especiais, non? Sí, son pezas únicas. É que todos os traballos artesanos, cada peza é única. Mira, esta é única que empezamos fiando con la de alpaca e agora estamos, Lourdes, Fiando pelo de can. Toma. Perdón? Con pelo de can. De pastor, que me dixeche? De pastor inglés. De pastor inglés. Pobre can. No, hai cansos que hai que lles ir tamén esquilando de algún xeito porque para... pasa calor. Claro, claro, hai que irles cortando o peliño e iso podes aproveitar para facer... Sí. E que tal tecido dá? Pois dá un tecido Antes por aí, bastante algunha bonito. peciña? Isto de... Este é un filo. Xo vin algunha vez, o que pasa é que eu teño unha dúbida con estas pezas feitas con pelo de can. Os cans, cando chove, e se mollan, non cheiran moi ben. Pasa o mesmo coa roupa feita con pelo de can? No. Son a única persoa que lle pasa isto pola cabeza? É verdade que eu tamén o pensara. Sí? Sí. Tú, No, e agora cando está así, como está así, agora tampouco caga, por exemplo. Como vai? Que terá que ver unha cousa con outra? Pois non o sei. Pero é que dá outra cheira porque está un ser vivo, está un animal É vivo. porque está pegado á pel, No, es un cheiro de maravilla, grasiño todo de da pel, maravilla, sí, e sí, que sí. fai que... Vale, vale. tú, esta é unha peza feita no tear co pelo de can. Vale. É un cachiño, ainda non ten forma, pero é un cachiño de tear. Queres facer con isto? Non se sabe. Non sei, de momento Con non o sei, bolsiño dá, pero ou para dá algo un así. bolsiño. Aquí está todo o proceso, porque temos a Lourdes en marcha fiando e temos por aquí xa te sendo a Miriam, que estás concentrada total, porque isto entendo que como deas unha pasada mal, Notase moito, sí. Notase moito, hai que claro. desfacer, hai que desfacer. Eu non entendo como faz os cadros. Eu tampouco. Porque ti vas pasando dun lado para o outro e pasas o fío inteiro. Claro. Moitas veces cando se fala de tecer, pénsase que xa é solo aquí, o que estou facendo eu, pedaleando. Foi antes. Claro. Pero Foi antes como programache todo aí nos fíos, non? claro, primeiro, bueno, parte do papel faz o proxecto coa peza que queres crear, o xa sabes o longo e o ancho que ten que ser, e despois o patrón que queres facer de debuxiños, como a este. hai que facer un esbozo primixenio, digamos, Claro. non? Como un patrón para saber exacto, non se pode ir improvisando, se queremos que nos haya unha Bueno, peciña desde que tes montado un tear, despois podes improvisar puntos. Pero tú estás movendo cos pés, moves os, non sei como se chaman Claro, estes. os lizos, esta parte. Vale. Primeiro ordiz. Son 4 aí, non? Aquí son 4, pero bueno, pódense E montar... tes 4 pedales? 4 pedales, pero pódense montar hasta 10. Entón tú podes subir ou baixalos para Claro. que se crucen. Claro. Eu montei no de, este chamase o repaso vello, que é un dos, repaso novo, perdón, que é un dos puntos tradicionais, pero pódese montar pois, noutro tipo de puntos. Claro, pero tú como realmente. sabes cando lle tes que dar un para arriba e outro para baixo? Claro que iso, despois, máis ou menos, xa o vas aprendendo de memoria e sabes pois, que tes que dar esa pasada. Cal ten que estar arriba e cal ten que estar abaixo. Claro, que dixo antes Roberto medio en broma cando se sentou aí e dixo que queres que che toque, pero realmente parece un organista dunha catedral Sí. que está nun órgano e estás interpretando unha partitura, pero que moitas veces o mellor xa tes de memoria, non? Sí, realmente aquí nos lizos pois, é onde pos as notas desa partitura. Qué e despois, bonito claro, paralelismo que estades creando, porque como unha melodía efectivamente, e entendo que igual que para tocar un instrumento de xeito maxistral, son anos, non? De práctica, de estudo. Canto tempo levas ti? Sí, eu, bueno, comezou primeiro miña nai, que cando fundou o Obradoiro no 2010, eu incorporeime despois de rematar de estudar, fixen Historia da Arte, e cando rematei combinei un pouco tamén coa artesanía, que é o que traballamos tamén, un pouco combinando esos dous aspectos. Bueno, claro, estaba estudiando, entón non lle podía dedicar Claro, todo o tempo que precisa para coller destreza, Claro, non? sí, pero bueno, seguramente que se falas con outros compañeros tamén artesáns che dirán o mesmo, que claro, podes aprender as técnicas básicas, pero despois necesitas tempo, a experiencia ao final é un Para valor... ter soltura. É iso, É que é hipnótico, vela traballar, vai pim, pam, pam. Vais creando aí esa peciña únicas, todas as pezas, como nos decía Lourdes. Claro, Sí. e antes falábamos tamén de que tecían con la de alpaca, pero vos tamén facedes con liño, non? Sí. E aí facedes o proceso completo. Botade o liño tamén. Sí, facemos o proceso completo. Nosotros, por exemplo, solamente sementamos un cachiño para pezas concretas. Claro. Isto é liño, non? O que está Iso por é aquí. liño. Xa se Isto é nota, liño. distinto... Aquí xa está traballada, xa está sacada a fibra
da planta. Isto está preparado para fialo. E despois, aquí é o fío feito sin clarear. Vale. Isto xa é clareado. Clareado, por iso queda Mira. de cor branca despois. E logo Ainda que se despois- pode manter esta cor, non? Sí, sí que se pode manter. E despois esa é unha peciña pequena, pero de liño. Xa vemos que bonita esta De peza. liño, a ver, do país, Vale. aquí. Pero está feita no tear. Feito, sí. Está É feita bonita no, esa. o remate é con gancho, pero sí que está feita no Sí, remate. tear. Preciosa esta peza. Bueno, se vos están entrando ganas de aprender, que saibades que imparten obradoiros e cursos, porque ademais de poñer en valor pois este oficio, digamos que se está aprendendo tanto, que queredes divulgar de algún xeito e que non se perda, non? Si, ao final Home. quedamos un pouquiñas, porque, bueno, os tecidos, é que tampouco, eu sempre digo, non debemos competir un tecido artesán tampouco con un industrial, son cousas distintas, Bueno, é unha calidades peza de distintas. artesanía que ten outro valor, digamos, Claro. outro simbolismo, non? Non se trata dunha peza destas de Claro, sí. moda industrial, claro. Claro, bueno, quedamos poucos, pero o que intentamos tamén, pois, impartimos cursos, que aqueles que irán probar e estén interesados en coñecer, porque hai moitísimas técnicas de teceduría, entón, pois, tamén que podan facer. Parece que engancha, a que sí? Sí. Sí que engancha e ademais é bonito. E non sei, quizás, porque eu son muller tamén, unha homenaxe àquelas mulleres que eran as que o facía. Sí, naqueles teares tan Ademais- grandes que había Sí. nas casas. Ademais de facer o da casa, criar os fillos e todo, pois logo despois dedicábanse a vestir a familia e a casa tamén. Que era Porque cando roupa- máis tranquilas estaban, cando estaban aquí. No? Más que co ganado e aguantando nos Sí, ao cativos, mellor- vellos, animales. Cando se puñan a tear era cando tiñan o resto feito. Sí, é verdade. Bueno, e era un momento tamén como moi familiar e moi feminino, Sí. onde elas pois pasaban aí o tempo compartindo impresións, ideas e demais, e unía moitísimo este tipo de oficio que é unha pena que se perda, así que hai que seguir moi de pretiño o que Sí. fan Lourdes e Miriam. Todo eso igual que ela estudiou historia, isto tamén é parte da nosa historia. Claro que sí, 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 é o sí. noso patrimonio. É o noso pasado. Pois o que parabéns nos e deixa. moitísimas grazas por manter vivo ese patrimonio, por vir contarnos o que anda aí, que francamente sí que é hipnótico velas traballar, Ah, que sí? Claro que sí. Moitas gracias. Vamos a dar un Moitísimas aplauso, grazas. que merece o Gracias público. a vos. Grazas, Miriam. Lourdes. Maravilla. Nos agora volvemos a